No territorio do Reino de Galicia medieval, os mosteiros foron moito máis ca simples lugares de oración. Durante séculos convertéronse en centros espirituais, culturais e económicos, que influíron profundamente na organización do territorio. Eles son titulares de señoríos monásticos. E, como tales, teñen propiedades, cobran rendas, aforan espazos propietarios, xestionan producións e exercen dereito neses espazos. Entre estes grandes centros monásticos destacou o mosteiro de Sobrado, onde se instalou a Orde do Císter. Os monxes cistercienses buscaban recuperar unha vida monástica baseada na austeridade, no traballo e na oración. A regla é a recopilación dos principios de vida común dun monxe. É o que normativiza a vida dun mosteiro. A vida dun monxe cisterciense estaba marcada por unha disciplina rigorosa. O día organizábase ao redor das horas de oración, do traballo manual e do estudo. O claustro era o centro da vida do mosteiro. Desde este espazo accedíase ás diferentes dependencias da comunidade. Antes das comidas, os monxes reuníanse no lavatorio para lavar as mans, seguindo os rituais da vida comunitaria. O traballo era unha parte esencial da vida monástica. Os monxes encargábanse das tarefas necesarias para manter a comunidade, cociña, agricultura ou mantemento do mosteiro. Os mosteiros foron tamén lugares de transmisión do coñecemento. A lectura e o estudo formaban parte da formación espiritual dos monxes. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus. Un lugar onde oración, traballo e coñecemento marcaron a vida da comunidade monástica. Durante séculos, Sobrado foi un dos grandes centros monásticos do Reino de Galicia.